Hoxe é 18 de abril, é un día especial por moitas cousas e, sobre todo, porque hoxe é o memorial virtual Enrique Otero, hoxe se cumplen 7 anos do seu pasamento. E eu, aproveitando eso, quero presentaros un instrumento que ten moito que ver. Vedes, esta gaita, fixademos na madeira, no buxo, porque o vestido é feito aquí pola miña muller, pero o buxo, que é o que nos interesa, o instrumento en sí, pois é dos artesáns de Ponteareas. Ponteareas é un berce da gaita galega porque ali chegou a haber hasta 5 obradoiros nos anos 90, ahora hai 3. As represas e Xosé Gil son os artesáns que están ubicados en Ponteareas. Pois ben, eu a primeira gaita que tiven foi unha agasallo do meu pai, de Obradoiro dos do Monte, de Ponteareas, no ano 75. Esta non é esa gaita exactamente. Esta é unha gaita que eu lle encarguei a Miro, do Monte, a Dinxito, en Ponteareas, para agasallar a miña muller. E sabedes o que pasou? Que non me quiso cobrar, regaloume. O sea, que esta é unha gaita histórica, porque ali en Ponteareas, en Xinzo, pasaron polos represas, primeiro pasou Xosé Seivane, pasou tamén Ricardo Portero, que teña unha gaita dali, pasou Enrique Otero, o propio Enrique Otero, que hoxe homenaxeamos, no 1947 tiña a súa primeira gaita do represas. Esa gaita ten agora a Xosé Gil, porque foi un agasallo de Enrique Otero a Xosé Gil, que foi o seu alumno. E eu, no ano 75, pois tamén tiven unha gaita dali, era a meca da gaita da comarca, desde logo, por lo que estou dicindo, casi de Galicia, non? Porque ali conservouse, pese a todos os atrancos históricos, a artesanía da gaita. O sea que esta gaita ten unha simboloxía importante e quería mostrala hoxe por todo o que supón. Vou a tocar algo de Enrique Otero, por exemplo, unha peciña, unha das primeiras que fixo no ano 1965, moi fácil de tocar, que se chama Festa Negra, para todos vos. Tamén hai que axustala, as gaitas hai que axustalas moi ben. Pois nada, con esta gaita de represas vos deixo, bo día, e falta menos